Onte pola mañá tivo lugar a Gala Municipal de Patinaxe Artística no Pabillón de Chantada. Organizada polas escolas deportivas, contou cunha importante afluencia de xente, que chegou a abarrotar as gradas. No evento participaron diferentes clubes e escolas de toda a comunidade autónoma, incluindo o Club Deportivo Fontiñas, que este ano revalidou o seu título de campións galegos de grupos show en patinaxe artística. As galardoadas interpretaron unha coreografía baseada no medo e como este limita a nosa capacidade de reflexión. Tamén participaron neste encontro grupos do Sabiñao, uns facendo unha pequena homenaxe á Feira de Abril bailando unhas sevillanas e outros facendo unha danza árabe, caracterizada por movementos suaves principalmente de cadeira. E por último non podía faltar a representación local. As chantadinas máis cativas interpretaron unha coreografía titulada O son do ar, inspirada no traballo do campo. Mentres que o segundo grupo optou por unha representación cun chisco máis de picardía, que levaba por nome Mea culpa.
No remate da exhibición deuse a esperada entrega de medallas en agradecemento a todas as participacións.